María, que lemos? Pois mira, como está chegando o Samaín, sabes que o Samaín é un momento así de medo, esqueletos, bruxas, bueno, fantasmas... De medo, pero bueno, con un punto festivo, teóricamente, ¿no? De cousas de medo. Bueno, pois entón, para quitar un pouco o medo, o que traemos hoxe son esqueletos divertidos. É unha traducción de Calandraca, dunha obra que xa ten uns anos, de Janet e Alan Albert. Ti dirás, como son? A ver... Como é a... Albert. Bueno, Albert. Pois eso. Como que pois, neste caso, o libro empeza metendo esa tensión, así, eso do medo, non? Que interesante! Así comeza o conto. Nun escuro, escurísimo outeiro, había unha escura, escurísima vila. Isto é pa ler, que a luz apagada. Escura, escurísima vila, unha escurísima rúa. A cuestión é que hai, os protagonistas son tres esqueletos, un esqueleto grande, un esqueleto pequeno e un esqueleto de can. E entón, eles érguense pola noite e di, que imos facer hoxe? Pois podíamos ir a asustar a alguén. Entón, eles salen, van ao parque. Primeiro, xa empezan mal, porque xa hai un pequeno percance e o can tropeza cun banco e desfaz. Entón, hai que volver a montar o esqueleto. De encima, puzzle. Entre os dois, teñen que montar o esqueleto. E a partir dai, pois, o que van é ir buscando a quen asustar. Pero bueno, a quen asustar, pero xa te digo que realmente é un conto divertido. Divertido. Non é de medo. Non é de medo. A pesar de que teña esqueletos, non é de medo. Non é de medo. Bueno, pois entón... Os esqueletos divertidos. Os esqueletos divertidos. Claro, xa o di o título, non meten medo. Pois xa saben, como non o vamos a pasar mal, senón todo o contrario, vamos ler Os esqueletos divertidos.